Se falamos de taboada e de gastronomía, temos que facelo obrigatoriamente do seu afamado caldo de osos, o que se lle rende homenaxe desde hai 25 anos na festa dedicada a este producto centenario e exclusivo da zona. O día da parta dos porcos daqui sempre se fixo caldo de osos, cos gosos da soa, desde sempre. En todas as casas, cada matanza que vas, pues, en todas as casas se fai o caldo de osos. De toda a vida, de toda a vida, que se fixo sempre na miña casa donde eu nacín, que son aí dun pueblo de Santa Eulalia, dunha aldea, sempre se fixo. Por iso, calquera taboadeso que lle preguntemos sabe cales son os seus ingredientes. Pois levo os osos da soa, garbanzos, patacas, un sofrito de pimentón, os sesos do porco e despois a man da cociñeira, que alguna, ten algún secreto e non cho di. O que se serviu na degustación desta fin de semana estaba ben saboroso. Mesmo sobran as palabras para contárnolo, como no caso da pequena Paula. Está rico, está rico. Moi rico, ves? Está buenísimo, buenísimo, moi bon. Son algunhas das centos de persoas que acudiron a esta cita, que ademais da degustación do caldo, inclui a exposición e venda de produtos da zona e de artesanía distribuídos en máis de 50 postos. E é que a festa naceu cun dobre obxectivo. Un coñecemento a xente de Taboada, porque é unha festa moi ancestral, un plato que se le celebra desde fai moitísimos anos, non? Entón, é un recoñecemento a esa xente que sigue mantendo a vigencia en este plato, non? Despois, para a Taboada, pois, bueno, é un pouco o que se fai con todas as festas gastronómicas, non? Monográficas, que é un pouco dar a coñecer o pueblo e expoñer os seus produtos. É moi divertido, está moi bueno e hai cosas moi ricas. Eu sempre aprovecho para comprar algo de cerdo, queso, cosas desas, sí. Mentres que uns veñen por primeira vez, outros repiten desde hai anos. Os que non soen perder esta cita son os taboadenses que viven fora. Teñen un bo motivo. Pois os sabores, yo recordo da miña infancia, cando se mataba o porco, o día seguinte que era comida familiar. É solo desta zona o caldo de oso, solo desta zona. E que se leva celebrando, creo que esta é a 25 edición, e eu non podo faltar, imposible faltar. Vivo en Vigo fai moitos anos, pero era imposible faltar a isto. Como novidade, este ano tamén participaron adegueiros de Chantada, nas cubas cedidas polo Concello, unha maridaxe ideal da gastronomía de dous concellos da Ribeira Sacra. Eu penso que está ben, hai que empezar a promocionar, é unha cousa con leva a outra. Nos, en Galicia, quero dicir, que gusta non moito comer e beber, entón penso que as cousas teñen que estar ligadas. Houbo outras actividades paralelas. Unha das que reuniu a máis curiosos foi a exposición de coches clásicos na Praza do Concello e que repite logo do éxito da primeira edición. E mentres en Taboada celebran as bodas de plata da súa festa, en Abadín van xa pola 11ª edición de exaltación dun dos produtos máis emblemáticos da gastronomía galega, o grelo, de extraordinaria calidade nesta zona e que conta con indicación xeográfica protexida. Unha vintena de productores puxeron a venda máis de 2.000 kilos de grelos. Ademais, houve degustación, neste caso, do típico caldo ou outros produtos como a empanada. As dúas citas gastronómicas, tanto a de Abadín como a de Taboada, contaron co apoio da Deputación.